Moi boas, como pasan 10 anos? Pois estou aquí novamente no Concello de Vedra, concretamente en Ponte Ulla, para participar na carreira de Gundián, que foi a primeira carreira que fixen no 2013. O objetivo será intentar disfrutar, correr o que me dean as pernas, porque quedei bastante tocado do trail da semana pasada, percorrido de 5 km, é que xa fai tempo que non veño. A última vez que vin creo que ainda foi antes da pandemia, así que nada, xa recollín dorsal, quedan 40 minutos para a saída, ímonos empezar a preparar, a ver que tal sae. Pois ata aquí o que foi a carreira do Gundián, con vitoria para Amadeo Abad en 17 minutos e 57 segundos e Sabela Castelo en 20 minutos e 5 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 15 e terceiro da categoría con un tempo de 20 minutos e 17 segundos, a un ritmo de 4 minutos o quilómetro. O objetivo conseguido, aínda que pensei que ia chegar mellor a meta, creo que o problema estivo en que apretei máis do que debería. Ao principio, e na segunda parte da carreira coas subidas xa ia reventado, incluso na última subida do Gundián perdín 3 postos. Aínda así, conseguín ser terceiro da categoría, o malo que só lle daba un premio aos dos primeiros. O percorrido con saída en Ponte Ulla, e xa comezábamos subindo por unha pendente fácil comparado co que nos estaba esperando, damos unha volta polo lugar de Reboredo e regreso cara a Ponte Ulla, onde comezaba o duro da prova.
subida case do miradoiro de Gundián, forte baixada e zona un pouco máis relaxada para recuperar ata que chegamos ao punto de saída. E comezamos co último quilómetro subindo ata a capela de Gundián, con algunha pendente moi dura. A distancia polo reloxo foi de 5,1 km. Primeira vez que facía este percorrido, xa que antes había que subir dúas veces ata Gundián e cruzábamos pola vía do tren. Agora non se pode, polo dei o cambio no percorrido. Personalmente gostaba máis antes, ata creo que era menos duro, porque agora con esa primeira volta, ao ser unha zona máis rápida, chegas ás subidas máis canso, e esa subida última a Gundián faise moi dura. O prezo por participar foi gratis, e os puntos positivos, pois había voluntarios nos cruces, habitualmente intermedio con agua, que nunha prova de 5 km non é habitual, habitualmente final completo, en bolsas individuais para cada corredor, aínda que me quedei coas ganas do donos que daban sempre, non sabedes o ben que baixábase donos despois de facer a subida a Gundián. Medalla finisher que teño por aquí. E de agasallo daban esta camiseta, que sae o nome de todas as xogadoras da selección española femenina que foron campeoas do mundo. Os puntos a mellorar, antes de nada, recordade que esta prova é gratis, polo tanto xa non se debería pedir nada máis, que o esforzo da organización e dos voluntarios de sacar a carreira adiante é máis que suficiente. Aínda así, como en todas as provas, vou vos dicir os puntos que creo que se poden mellorar ou os servizos que faltan para que teñades a información. Falta información. Aínda que a prova ten páxina web, falta información como o horario de recollida de dorsais, que solamente poñía a hora hasta que se daban, tampouco poñía o horario das carreiras. Servizo de guardarroupas, creo que sería un servicio moi útil para esta prova, xa que ao rematar nun punto distinto á saída, ao chegar a meta ter algo pode roupa para cambiarse estaría ben. Non hai servizo de duchas, como dixen antes, aínda que estaba posto no regulamento, é raro que só se dean premio aos dos primeiros de cada categoría, en vez de a tres como se fai en case todas as provas. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova, e vémonos nas carreiras, a por outros 10 anos.